Bo día e benvidos ao pleno ordinario deste mes. Faltan por incorporarse Mariluz e máis falta por incorporarse quen está aí? Aquí a Carmen que está conectada. Carmen, que está conectada telemáticamente, como sabedes, por motivos. Por lo tanto, comezamos o pleno ordinario do mes de marzo. O punto 1 é a aprobación se procede da acta número 2 da sesión celebrada o 23 de febreiro do 2022. Algúnha intervención neste punto? Se non hai intervencións, votamos. Carmen. Sí. Carmen, buen día. Carmen. Sí, Carmen, estamos votando a acta da sesión anterior. A ver, Viz, fallou a ingeniería? Claro, mellor a silencia. Hola, Carmen. Carmen. Está por teléfono. Carmen. Carmen, estamos votando a aprobación da acta da sesión anterior. Estás de acordo? Son votos emitidos 19 presenciales e un telemático, queda aprobada por unanimidade. Imos punto 2, dar conta dos decretos da alcaldía do pleno 27 de marzo. Ten a palabra o secretario. Bos días a todos. O señor alcalde presidente dá conta da relación de resolucións que dictou dende a data da celebración, da data da convocatoria do anterior pleno que foi en febrero, do número 126, o decreto número 241. Quedan todos enterados, teñen copia e se non a teñen poden pedirla e obterla. Moitas grazas. O punto 3 é a renuncia de doña Ariadna Fernández González no seu cargo de concelleira do Grupo Municipal do BNG. Como sabedes, a renuncia de Ariadna foi posterior á celebración do pleno, o día seguinte do último pleno ordinario, por iso ven a conta este. Secretario, como procedemos aquí? No, o sea, quedamos enterados, aceptamos a renuncia e tramitaremos a... Que remedio, aceptamos a renuncia, logo podemos non aceptala. Os efectos serían os mesmos, sería presentou a renuncia e o pleno tomou condicionamentos. Ben, pois queda aceptada a renuncia de Ariana. Imos co punto 4, renuncia de don Francisco Xavier Vilariño Taboada ao seu cargo de concelleiro do BNG. Tes a palabra, Paco. Espera. Dalle. Vasme poñer tempo tamén esta. Hoxe estás sin tempo. Va. E Nada. máis hoxe non te vou botar do pleno. Bueno. Espera a ver o que digo, Espera a ver o que digo. Ainda que digas Vale. o que queiras. Nada. Bo día. Bueno, en primeiro lugar está claro que xa non pinto nada no BNG de Lalín porque insistí moito que non quería, eu sabedes os que me coñecedes que non son de grandes alardes e, bueno, en todo caso vexo cousa que agradezco profundamente como o respaldo dos compañeiros e compañeiras que se me acompañan, pois desde logo gratitude por parte miña, non? Estes días pensaba en escribir o que quería dicir porque, bueno, pásanse moitas cousas pola cabeza. Pero tamén dixen, bueno, no último pleno empezar a escribir a intervención cando nunca o fixen, pois vou arriscar. Entón, antes novar, pois fixen unhas anotacións e agardo que non me quede, polo menos, o máis sustancial sin dicir, non? Bueno, o deixo a corporación, bueno, como resultado, pois evidente dunha decisión fondamente meditada,
acordada coa miña organización e da que obviamente pois sempre me sentín, síntome e sentireime orgullosa como militante. Estes días é moi curioso, non? Pois na rúa moitísima xente, bueno, pois dicíame que vas facer agora con tanto tempo libre, non? E agardo gañar ese tempo libre para min e para, evidentemente, os meus, pero tamén, dicía o mesmo, non? Sigo e seguirei, desde logo, mentras poida, o servicio, desde logo, do BNG e da causa nacionalista, non? Da que me sinto profundamente identificado e orgulloso. E pecho, bueno, pois unha etapa da miña vida a nivel institucional neste Concello, pois cunha fonda sensación de paz, de tranquilidade, de agradecemento, agradecemento profundo, ademais, polas enormes mostras de cariño que todos estes días tiven, tanto, bueno, pois obviamente a nivel interno, que é o que máis satisfactorio seguramente poda resultarlle a unha persoa, máis tamén social, non? Non quero dar nomes porque sempre pensei que cando se dan nomes de xente para agradecer cousas, pois sempre te esqueces de algún e non quero cometer ese erro, non? Mais, bueno, marcho coa idea firme de que nesta corporación podo ter rivais políticos, evidentemente, proxectos que defendemos distintos, cada un desde a súa visión, mas, desde logo, con xente que non teño absolutamente ningún problema e, máis ben, todo o contrario. Podo presumir de que en todos os grupos desta corporación presumo de que incluso teño amigos persoais, algúns, obviamente, de antes e outros que se fixeron no día a día, non? Tamén quero agradecer, evidentemente, a xenerosidade que os voceiros dos tres grupos tiveron, coa miña persoa e por extensión coa miña organización. No tema de Alba, pois eu Alba cando entrou aquí non a coñecía persoalmente, é unha persoa que coincidimos, creo que moi rapidamente, na que me foi incluso un apoio en moitos momentos e coa que, desde logo, traballei moi contento e só teño profundas palabras de agradecemento. O voceiro de Compromiso, pois nada, é un amigo de fai moitos anos, onde compartimos oposición e goberno, onde nos saturamos mutuamente tamén en moitas ocasións e onde, sabemos os dous as conversas que temos tido moitísimas veces ao longo de moitísimos anos, incluso con un amigo que eu e camarada que boto moito de menos, como é Xo Casas, e que, que se pode falar absolutamente de todo con el. Temos, falado de moitas cousas. Hagas de balumán, Rafa, que sabes que aí sí que non perdo tempo porque sabes que controlo bastante máis que a ti dese tema. Pero, en todo caso, o resto é un prazer, como sempre, compartir este camiño xuntos. E do alcalde de Crespo quero tamén agradecerlle aos que vin os medios de comunicación e quero agradecerlle desde logo a xenerosidade que tivo coas súas palabras. Foi unha persoa que me ten votado en reiteradas ocasións do Pleno, unhas veces merecidas e outras veces non, tamén o quero dicir, pero da que, desde logo, sempre amosou un respeto indiscutible pola organización que represento, tamén pola miña persoa, unha persoa que a mí non me doi prenda en decir que cree na pluralidade, obviamente con debates moi acalorados que temos tido, defendendo as lexítimas posicións que cada quen acredita nelas, pero das que, desde logo, penso que é unha persoa que lle dá moito nivel a esta corporación e da que eu, ademais, tiven a sorte non só de ter a perspectiva do que é unha corporación desde a oposición, sino tamén desde o goberno, e que me tocou moi directamente
sentarme con el a negociar moitas cousas polo interés xeral da veciñanza, e teño que dicir que chegamos a acordos sempre pensando nese interés xeral e que evidentemente creo que ningún dos dous podemos negar que polas dúas partes o acordado sempre se cumpliu, non? Se algo quero deixar claro é que se teño ofendido a alguén nesta corporación en termos políticos, creo que persoais obviamente nunca o fixen, pois pedirlle disculpas. Hai unha expresión que agora teño, ainda comentaba antes con unha persoa que nos últimos meses foi un sustento fundamental e que lle terei gratitude eterna, que unha expresión que viera e que agora se me pegou a min, que é pasarse de frenada. E se me pasei de frenada algunha vez neses, no ardor dos debates, pois tamén pedir disculpas, pero que en todo caso sí que creo que algo bo desta corporación que temos é que nunca somos capaces de ter os debates nos termos que hai que telos e nunca sobrepasamos o persoal. En todo caso, sí que quero deixar claro que si algunha vez, a máis estes días creo que prácticamente toda a corporación pois tivo o detalle de chamarme, de falar comigo. Houve algunha persoa que me recordaba unha vez que sí que me fun de frenada bastante e que non mo garda, xa ni me lembraba, e que evidentemente, afortunadamente creo que é moi importante que os que somos representantes públicos pois poñamos sempre os intereses e que nunca haxa esas problemas persoais que entendo que teñen que estar moi afastados. E quero dicir que eu, con erros, espero que con algún acerto, sempre defendín un xeito de facer política desde a perspectiva colectiva. Sempre pensei que moito máis doado en política e na vida seguramente en xeral destruir que construir. O BNG sempre apostamos por construir e tamén afastaos de eso, que isto igual xa unha teima persoal miña, que desa política que cada día odio profundamente máis que a das formas e non a do fondo, non? Eu sí que creo que teñen que primar moitísimo máis o fondo do que se defende e do que se representa e non, desde logo, as formas. Por rematar, eu síntome, creo que é imposible deixar, pois neste caso, a corporación máis agradecido coa organización que teño, cos compañeiros e compañeiras que comparto militancia e dos que me sinto profundamente orgulloso e afortunado de telos. Sempre pensei, ademais, que o éxito do BNG, máis alá de modas pasaxeiras, reside na súa militancia, no esforzo que sempre fan, na súa xenerosidade, e iso que desde logo leva o BNG a estar onde hoxe en día está. E tamén, antes de que se me esqueza, quero agradecerlle tamén aos funcionarios e funcionarias desta casa, cos que cando gobernei presumo de ter moi boa relación. Cando fun oposición seguramente con moitos menos, unha relación peor por cuestións evidentes, pero que creo que son moi importantes para o funcionamento desta administración. E que, en todo caso, pois nada, por rematar, só dicir que, eu sou unha persoa que está terriblemente enamorada de Lalín. Eu estou enamorado de Lalín porque, gracias a nacer neste concello, son galego, e por ser galego, obviamente, son nacionalista. Por lo tanto, nada, gratitude eterna, e o que precisedes, evidentemente, de min, sabedes que no que se trate de interés xeral e de estelo, e, sobre todo, moi contento porque os novos compañeiros, tanto Mari como Carbón, que van formar parte desta corporación no vindeiro pleno, que van facer, desde logo, un tándem espectacular daqui a casi un ano que queda para as vindeiras eleccións municipais.
para min dame moitísima tranquilidade, e así o digo porque é imposible poder ter un grupo municipal tan bo como imos ter, un grupo municipal de dúas persoas moi traballadoras, moi generosas, unha xente que desde logo representa a perfección tanto no aspecto político como social o que é o BNG e o que é o nacionalismo e, polo tanto, eso tamén me enche de orgullo. Gratitude eterna e moitísimas gracias a todos e a todas. Moi ben, moitas grazas, Paco. Turno para Alba Zorno. Bueno, bo día a todos e a todas. A verdade é que non sei moi ben que se di nestas ocasións. Eu supoño que o que toca é darche os parabéns por esta etapa nova que comezas. E, bueno, agora que eres trending topic, que estás no teu prime, como dirían os rapaces, bueno, eu creo que o que toca é desexarche unha merecida xubilación política, pero se algo aprendimos tamén nisto da política é que nunca digas nunca, xa te dixen tamén en varias ocasións, pero, bueno, despois de tantos anos, pois, tocarache descansar un pouco e logo virá o que teña que vir. Eu dicirche que foi unha honra debater contigo en cada pleno. Todos sabemos que no debate aquí era complexo cando nos tocaba debater algo con Paco. Fora da discrepancia política sempre tivemos acordos, sempre tivemos esa consonancia e tócame, bueno, pois darche as grazas polo tempo que dedicaches a facer o que ti creías mellor para os veciños e veciñas de Alín, o que o BNG creía mellor para os veciños e veciñas de Alín. Grazas polo teu traballo, cos teus acertos, seguramente tamén con moitos erros polo camiño, e, dende logo, moita sorte, sobre todo no persoal. Turno para Rafa Cuña. Bueno, por me costar máis do que eu pensaba, porque escoitando a Paco debo decir que estaba un pouco emocionado polo amigo, non? O que sí quero decir primeiro é que vexo o Partido Popular moi tranquilo, tendo en conta que probablemente hoxe sexa o récord histórico deste Concello de presencia de roxos peligrosos no pleno, aos que dou a todos a benvida a acompañar ao seu compañeiro de filas. É curioso, amigo Paco, conectados que estamos ti máis eu, hai moitos anos, pero estes días, porque eu tamén pensei en Suki, non? Que era unha persona que nos unía moito os dous, cos que temos os dous falado largo e tendido da vida política de outras cousas e que tan malo pasamos cando finou, especialmente ti. Suki sabes que era o mestre da retranca, e sabes que a mí me encanta a retranca, non? E entón, eu estou convencido que Suki diríache hoxe, xa iba sendo hora, de que o deixaras. Menudas latas nos ter dado aquí nos plenos. Tamén che diría que seguramente nin no día da túa despedida cumpliches o tempo que tiñas que falar. E eu que queres que che diga? Sabes que che quero moito, voume máis a humano, que vamos a seguir véndonos exactamente igual, que fixeches unha grandísima labor como concelleiro do meu goberno, do noso goberno, e que fuches un exemplo de traballo arreo polos lalinenses. Creo que fuches un teimudo líder do BNG aquí en Lalín durante moitísimo tempo. Quero che agradecer públicamente tamén, porque demostra xenerosidade coa túa organización, que deixes o teu posto de concelleiro no propio pleno para facilitar que o antes posible se poda incorporar outro compañeiro e non teña que pasar un par de meses sen presencia do BNG neste pleno. Quero que di moito e ben do que che importa a ti realmente a túa organización, e que meterás ao teu carón sempre. Ti eres un patriota galego, eu son un modesto galeguista, sereno hasta o día que morra. Estou orgulloso de compartir un vieiro político da miña vida durante moito tempo con persoas como a ti. En canto do balonmán, que debo decirlo, eu creo que podemos chegar a un pacto entre os dous e decir que, bueno, que os dous somos bastante entendidos porque tenemos mallado moito pabellón antigo, pasando moito frío, agora o Lalín Arena é máis ben para pijos, enténdaseme ben.
pero que, sen dúbida, os dous sabemos bastante máis que o seguinte concelleiro que vai entrar, que é Carbón, que tamén é da familia do balonmán, e que, ao que xa lle daremos a benvida a Garimosa no seu momento, e, se mo permite o presidente do Pleno, voume levantar para darlle unha aperta ao meu amigo como despedida. Se é tan amable. Moitas gracias. Por favor, faltaría máis. Pois... Pois, Paco, hasta aquí chegou a túa traxectoria municipal, que non é pequena. Eu, en primeiro lugar, quero agradecerche o teu traballo, que non é fácil, ou non foi fácil. Eres un político de raza. Non hai moito, non abundan moitos. Os políticos agora somos máis descafeinados. Os políticos de raza non nos releva a xiada. Os da New Way están nun invernadoiro e mentre están baixo plástico funcionan ben. E o que lle quita o plástico e ven unha noite de xiada quedan torrados. Pero son circunstancias da vida que ocurren, e da historia tamén, porque iso está ocurrindo a todos os niveles, nacional, autonómico e tamén a nivel dos concellos, sin dúbida, pero son ciclos e ti perteneces a eses, como digo, políticos de raza que, cando hai que dialogar, dialógase, e cando hai que ser teimudos, e ti neso eres especialista, porque creo que fuches o máis de toda a miña xa longa traxectoria política, fuches, sin dúbida, o político máis teimudo co que estuve na corporación. Te están como os burros, e sobre todo que cando cree que ten a verdad, aínda que moitas veces outros creamos que non, leva hasta as últimas consecuencias. Pero, detrás dun político duro como a ti, cando hai que negociar temas importantes para un pobo, pódese contar contigo porque eres unha persoa dialogante. Eres unha persoa que, cando hai que negociar, moitas veces non é fácil, pero cando hai que negociar, pódese che chamar, porque algúns xa non se poden nin chamar. E pódese un sentar, aínda que non se chega a acordo. E eu neso quero agradecerche que todas as veces que foi necesario falar ca oposición, cando ti estabas ao frente do teu partido, sempre, polo menos, acudiches, aínda que moitas veces, pois, dixeras, eu deste tema non quero nin falar. Entón, pois, tamén era razonable, pero, aínda que non se chegara a ningún acordo, pois sí que polo menos víase a túa intención de intentar abrir algunha posibilidade de chegar. O traballo que se fai desde ti estuveches no goberno e máis na oposición, o traballo que se fai desde a oposición moitas veces é un pouco xordo. É un pouco xordo porque non se ve, pero para un pobo é tan necesario que haxa un bo goberno como unha boa oposición. Porque, senón, mal asunto. A parte que cando non hai oposición, termínase xenerando oposición dentro do propio partido de goberno. É un axioma, non hai que demostralo. Así que a oposición é necesaria por moitas razóns, pero, sobre todo, eu que tamén, curiosamente, ao revés, porque vos estuvestes na oposición e por fostes goberno, pero eu ao revés. Estuve no goberno e por fui unha oposición e por volvín ser goberno. Por lo tanto, sei o que son os malos ratos, os malos momentos que se pasan na oposición e moitas veces sin ter o que consideras que é un recoñecemento ao teu traballo. Por lo tanto, noraboa por ese traballo que fixeches ao longo de todos estes anos, aínda que con moitas cousas cando estuveches no goberno non estuveramos de acordo, que así o manifestamos, e eu que quero é, por suposto que é o normal, porque como di o dito que eu utilizo moito, cada un anda ao seu menos eu que ando ao meu. Entón, eso dicía un alcalde que houve en Vilalba, un día que eu quixen propoñer que aceptáramos de mutuo acordo a fusión de municipios de menos de 5.000 habitantes. Obviamente, xa sabedes que non saleu exitosa, pero tuvemos un debate moi acalorado alá en Santiago e despois de estar ás 4 da tarde sin xantar e seguir debatindo, dixo Mel, ei,
aquí non perdes un minuto máis, levanta a reunión que cada un anda ao seu menos eu, e queda así caladiño, e todos menos eu que tamén ando ao meu. Entón, andando cada un ao seu, a verdade é que dá gusto ás veces, cando fas unha retrospectiva da túa vida, encontrar xente que pois, cando atopas na rúa, podes falar tranquilamente. Non ocorre en todos os concellos. Eu lembrome cando empecé de que algúns alcaldes, pois, nos debates, cando eran moi acolorados coa oposición, metía o xefe da oposición no calabozo, hasta que acababa o pleno. Eu a ti tuve que votarte algunha vez do pleno. Eu creo que sempre merecidas, te iba a decir que non, pero creo que sempre merecidas, porque sempre tiñas primeiro aviso, segundo aviso, terceiro aviso, cuarto aviso, quinto aviso e 10º aviso. Pero cando o 10º aviso aínda non facías nin caso, pois ás veces pois había que votarte e algún día pois aí que quedaches cabreado e ao mellor durante pois 15 días torcíamonos a cara, pero tampouco pasou nada. Non chegou a cousa moito máis alá. Querido Paco, desexarche saúde, desexarte moita sorte na túa vida persoal. Na política, obviamente, pois nunca vamos chegar a acordo, pero no que toca a apoiarnos mutuamente, pero sí que estou convencido de que ali onde estés, pois seguirás axudando aos teus. E aínda que ás veces o PP e o BNG estamos nas antípodas en moitas cousas, hai algúns conceptos de país no que sí poderemos estar de acordo, moitos do PP, entre os que me se atopa un servidor, e a máis algúns dos postulados do bloque. Demostreino cando gobernou o bipartito na Xunta e creo que é algo do que me sinto especialmente orgulloso. Non todo ten que estar en contra e eu creo que o noso país pois é bon que haxa un partido como o voso, porque se non houbera sería malo para o conxunto dos galegos e tamén para o conxunto dos lalinenses. Así que moita sorte na túa vida e seguiremos nos vendo. A ventaxa de vivir en povos pequenos é que nos imos seguir vendo moitos días e espero que non me vaciles moito e eu sí que algunha vez vou te vacilar, non teñas ninguna dúda. Moitísimas gracias e moita sorte. Gracias. Adiós, Paco. Continuamos entón co pleno, imos co punto 4, punto 5, perdón. Imos co punto 5, bonificación do ICIO, obras de mellora de accesibilidade, salubridade, eficiencia enerxética e reforma de servicios higiénicos, fase 8, residencia das Dores. Isto explico, van fazer unha nova ampliación da residencia e bonificar o ICIO hasta o 90%, que é o máximo que permite a lei, xa o fixemos noutras ocasións. Entón, se vos parece, pois, votámoslo directamente. Parece vos? Alba, está de acordo? Sí. Rafa? Votámoslo directamente. Votamos. Carmen. Igual está en consulta. Carmen. Menudo lío. Sí, Carmen. Sí. Estamos na votación de bonificación do ICIO. Dixeches, pero non tes o micro activado, non se oi. Oiches. Recollido. Vale. Entón, votos emitidos 18, un telemático 19, apróbase por unanimidade. Imos co punto seguinte, bonificación... Perdón. Anotei mal, César. Anotei aquí mal porque anotei o punto 5, a votación. Vai con cargo ao punto 5. E era o punto 6. No, era o punto... Ah, sí, está ben. Nada, está ben. Imos co punto 6. Moción do Grupo Municipal Popular para solicitar ás entidades bancarias a eliminación
das comisións aplicadas ás negociacións ás asociacións veciñales, culturais, deportivas e a entidades sin ánimo de lucro. Onde está Marcos? Intimida. Ten a palabra... Xa por vir de amarillo, xusto. Ten a palabra Marcos Mariño. Ben, bo día a todos e todas. Traemos hoxe esta moción porque fala algo de moi sinxelo, pero moi importante, apoiar o noso tecido asociativo do noso concello. Todos sabemos, e non hai moito debate nisto, creo, que as asociacións veciñais, culturais, deportivas e sociais que fan un traballo fundamental. Son as que manteñen vivo o noso rural, as que organizan actividades, as que crean convivencia e, en moitos casos, as que chegan onde non chega a administración. E todo iso fano, ademais, pois, dunha maneira totalmente altruista, con xente que dedica o seu tempo sen pedir nada de nada a cambio. O que pasa é que no día a día pois, van atopando pequenas trabas que sumadas acaban sendo un problema. E unha delas pois, son as comisións bancarias. Falamos de entidades que, por obriga, teñen que ter unha conta para poder funcionar, para recibir subvencións, para pagar gastos, levar unha mínima xestión. Pero despois atopan que por esa conta teñen que pagar comisións de mantemento, outro cargos, transferencias, comisións de transferencias, etc. Que, sinceramente, pois, non teñen moito sentido, sobre todo cando moitas destas asociacións pois, teñen poucos movimentos ou incluso ningún e recursos moi limitados. Non estamos pedindo pois, nada extraordinario, polo tanto, é algo perfectamente viable. Solo o que propoñemos é facer un chamamento ás entidades bancarias que operan no noso municipio para que, no marco da súa responsabilidade social, eliminen estas comisións para as asociacións sin ánimo de lucro. É unha medida pequena para os bancos, pero creo que pode ser bastante significativa para as asociacións que están traballando pois, día a día pola nosa comunidade. E tamén é unha cuestión de coherencia, se todos recoñecemos o valor destas entidades. O lóxico é facilitarlle as cousas, non poñerlle máis trabas. E pola miña parte, nada máis, creo que é unha proposta bastantemente razoable, asumible e, sobre todo, xusta. Moitas gracias. Gracias, Pablo. Alba, ten o turno para Alba. Isto soa moi ben, é unha medida que soa fantástica, unha petición fantástica, ademais, pois vai quedar moi ben no titular, é que, en realidade, quen vai estar en contra de que lle supriman as comisións bancarias ás entidades sen ánimo de lucro? Eu creo que ninguén, excepto, pois, en todo caso, os bancos. Nós, evidentemente, pois, estamos a favor de eliminar as comisións das contas, das transferencias, etc., para estas asociacións que, como ben dicía Marcos, pois, tanto traballo fan e tan bo, non? Non sexa por nós, non vai a ser por nós, porque nos vamos lle votar a favor. Igual para o próximo pleno, pois nos poden traer aquí, pois non sei, que o Concello faga un chamamento ás aseguradoras para que fagan unhas condicións especiais para as entidades sen ánimo de lucro de Lalín, ou que o Concello de Lalín pois, faga un chamamento, eu que sei, pois, ás compañías de internet e teléfono pois, para que tamén lle fagan unhas condicións especiais para as asociacións sen ánimo de lucro de Lalín. Bueno, isto está moi ben, e soa moi ben, eu teño dúbidas de se vai servir de algo, pero, como digo, pois, por nós que non quede, non? O problema é que, mentres vostedes piden, non fan nada, e non fan o que vostedes poden facer, e as cousas que vostedes poden decidir aquí no pleno, e é facilitarlle o traballo ás asociacións. Levan anos recortando o diñeiro que invertimos nesas asociacións, as subvencións. Bueno, eu creo que as asociacións evidentemente van a estar contentas no momento que se lle saquen as comisións, se é que isto pasa algunha vez, pero o que lle viría realmente ben, especialmente ben ás asociacións de Lalín, é que se recupere o diñeiro que se destinaba a apoialas. Xa non digo que se suba, digo que se recuperen as cantidades que se lle estaban dando cando aquí estaba o goberno de coalición. O que fixeron vostedes, en realidade, foi recortar
e recortar cuantías que son moito máis importantes do que pode ser unha comisión bancaria. E falo, por exemplo, ben má cabeza a Espadeza. A Espadeza, que se lle estaban dando 10.000 euros, recortámoslle a subvención ata 5.000 euros. Bueno, e eu creo que, ademais, a Espadeza, neste caso en concreto, é unha das máis importantes do Concello polo fin e tamén polo colectivo ao que vai destinado. Que ben lle caería a esta asociación que se lle volvera a dar unha aportación decente e digna por parte do Concello de Lalín. Outra que me ven así á cabeza agora mesmo, Roteiros de Lalín. Seguro que se alegran de que lle saquen as comisións, pero despois do traballo que fan de divulgación do patrimonio, do medio ambiente, fomento do deporte, etcétera, etcétera, bueno, se xa lle devolvemos a asignación que tiñan por parte do Concello de Lalín, entón xa vai nunha perna sola. Un minuto máis. E é que esta asociación, por exemplo, recibía unha asignación para facer o traballo que están facendo e vostedes eliminaron ya, bueno, pois por un berrinche e por puro partidismo, non por outra cousa. E diránlle ás asociacións, é que non hai diñeiro, é que non temos diñeiro. Pero non temos diñeiro para que? Porque fai pouco, pois gastaron, pois por decir algo, case 10.000 euros para unha suscripción dun medio gratuito, que é gratuito para todos os veciños da comarca do Deza, pero resulta que para o Concello de Lalín temos que pagar case 10.000 euros para a suscripción deste medio. Bueno, en definitiva, eu creo que é moi fácil pedirlle a outros e vostedes non facer nada e seguir recortando nas axudas. Nós vamos a estar a favor, vamos a apoiar esta medida, pero, como digo, é algo que non lle vexo moito recorrido, como di Crespo moitas veces, parece máis un canto a sol, un titular bonito na prensa, pero pouco máis que isto. Eu agradecería, e supoño que os veciños e veciñas tamén agradecerían, que traigan cuestións a pleno que poidamos abordar, que poidamos decidir dende este órgano. Moitas gracias. Turno para Rafa, ten a palabra. Bueno, a mí cando me chegou esta moción, que non vin o encabezamento de que formación presentaba, eu estaba convencido que era unha moción, dixen, dende cando está Podemos aquí no pleno pedindo a exención de xuros bancarios ás asociacións. É un modelo de intervencionismo que é impropio de un goberno de dereitas. Non sei que pensaría José Manuel Romai Becaría, seguidor de Popper, con este tipo de accións que traen vostedes aos plenos, do mesmo xeito que fan, por exemplo, subindo os impostos municipais. Dixo moi ben Alba, se recortamos por un lado e mentres pedimos tamén á banca que fagan exencións para intentar paliar un pouco o que estamos facendo na nosa política de recortes coas asociacións, é cando menos curioso. Eu sei que con algunha asociación que nombrou Alba se está facendo algún tipo de acción para facilitarlle as cousas que creo que está ben, quero dicir, non é todo lóxicamente unha cuestión de recursos, sino que tamén me consta que se están axudando en algún tipo de cuestións que non son eu quen as debe contar, sino a mellor o concelleiro de Servicios Sociais. Pero, dende logo, o noso grupo vai a votar a favor por unha cuestión de principios. Dicía o presidente americano Thomas Jefferson, sempre decía que era moito máis peligroso un sistema bancario que un exército. Probablemente sexa certo. Todas as accións que sexan pois para intentar frear de algún xeito a avaricia na pecunia das entidades bancarias por quen lles fala, e supoño que polo resto do noso grupo sempre son benvidas, nada máis. Moitas gracias. Turno para Marcos Mariño. Ben, pois, un pouco o que dicía Alba, pois, respecto ás asociacións, pois eu creo que este goberno e, sobre todo, varios compañeros meus, pois, están traballando con elas, colaborando e poñendo, pois, novas iniciativas e colaborando en temas que realmente nos importan a todos. E, polo resto, pois, por solicitar que non quede, por a meu pensar, seguramente que a Asociación de Veciños, que era un pouco que máis se centraba isto, a Asociación de Veciños e Culturais, e que non quede porque seguramente se van moi agradecidos, porque a verdade é que hai comisións que meten respecto ás veces nunhas asociacións que teñen cero ingresos e queren facer xestións, e para facer esas xestións teñen que poder abrir unha conta bancaria. Por lo resto, pois nada, agradecervos e
espero que se leve a cabo esta proposta. Pois moi ben, estando todos de acordo, pouco hai que decir, pero isto ben motivado porque varias asociacións cas que estamos traballando para as distintas subvencións que crea a Diputación, onde se dan axudas importantes. O ano pasado, pois, máis de 100.000 euros conseguimos para as asociacións de la LIN da Diputación de Pontevedra e outras que se activaron, que estaban sin activar desde había moito, e outras que se crearon novas. Obviamente, é cando xurdeu esta necesidade que agora traemos aquí ao pleno. Non é que eso nos ocurrira, e non é como di Alba que sexa un canto ao sol, senón que nos entendemos que é necesario, porque hoxe todo o que traballe ca administración e que sexa que teña que ver co mundo das subvencións ten que ter unha conta bancaria, porque senón non é posible, pois eso significa que entendemos desde o Partido Popular que é necesario que se faga algo especial para que non sexa un hándicap máis a hora xa de traballar nas asociacións que xa de por sí normalmente son sin ánimo de lucro, traballese dun punto de vista altruista e, por lo tanto, que encima teñan que pagarse as comisións que a banca de la LIN supoñe máis ben pouco, ou casi nada, non se van nin enterar. Pero sí que vai ser un aliciente para que aquela asociación que haxa que crear ou mover o feito de que non cobren, digamos, cotas bancarias, pois sexa algo que valga para activalas un pouco máis. As costas estas que pedimos que se anulen, as comisións estas, hai anos eran pequenas, eran testimoniales. Hoxe, cando te das conta, levanche unha tallada, porque cambiaron moito con respecto ao que había. Entón, hai que ter en conta tamén iso, de que antes tiñas unha conta parada e normalmente non tiñas ninguna penalización, e hoxe se tes unha conta parada por mantenimiento, ao cabo do ano, canto te das conta con que teñas en 2 ou 3 entidades, pois tes uns cartos. Non é que sea unha morea deles, pero sí que é unha cantidade que vale, que se pode utilizar para outras cousas. Por lo tanto, ese é polo que pretendemos facelo. E con respecto ao de Alba, home, se algo non pode presumir o PSOE sanchista é de que non é sectario, porque se hai un partido especialmente sectario é o Partido Socialista Obrero Español. E iso non é que o diga eu, iso pódese demostrar. Por lo tanto, é cuestión de ver o panorama por aí e ver como se trata as distintas, digamos, organizacións que teñen que ver co seu funcionamento e que son palmeros do PSOE, donde fan auténticas macarradas para axudalas e para financialas, e como tratan as que son, digamos, de distinta sensibilidade. Non as machacan máis porque non poden. Entón, Alba, aquí leccións de sectarismo do PSOE non o podemos admitir. Admitirmos de calquera outro, pero se algún partido non podemos admitir leccións de sectarismo é do Partido Socialista no momento que se atopa. Houve algún momento onde o Partido Socialista era un partido de Estado, era un partido razonable. Hoxe, por desgracia, non é un partido de Estado e non fai as cousas razonables. Dito polos que estuveron arrancando pa diante ese proxecto, non o digo eu, podenlle preguntar a vostede a Alfonso Guerra ou a Felipe González. Por lo tanto, este PSOE actual, ao que ustedes representan, non é o máis, digamos, adecuado para darnos leccións de sectarismo político. O gallá, o PSOE, fora tan sectario como o PP, porque sería unha maravilla, porque non habería casi sectarismo. E así é o que eu teño que decir neste punto. Por lo tanto, confiemos en que os bancos, pois, que nos fagan caso, se non totalmente, pois parcialmente, e confiemos en que as asociacións lle poidamos decir que nos fixemos as xestións, despois frutificarán ou non, xa se saberá, pero que nos fixemos as xestións axeitadas. Votamos a moción. O teu non sale, Paz.
Aquí tarda máis. Carmen, a favor, César, non teñas dúda ninguna, porque é a moción do PP, non creo que a vote en contra. Estamos votando, Carmen, a moción. Pois colga e fala con Viz e dille como tens que facer. Porque claro, ti está conectada ali, claro, ela nos escoítanos, xusto. Tela o micro desactivado, mira, dalle para un lado e para outro. Sí, mira, dalle para un lado e para outro hasta que che salga ali na pantalla un micro cunha cousa rubia por riba, dalle aí, entón xa quedas activada. Ben, votos emitidos 19 de todos os grupos políticos, excepto o BNG que non está presente, e aprobámola por unanimidade. Imos co punto 7, moción de compromiso para consensuar unha regulación dos espectáculos de ocio no uso da carpa do cocido. Ten a palabra Rafa Louzán. Bueno, perdona. Rafa Cuello. Sodes os dous Rafas cos que de vez en cando pois falo. Teño a cabeza o de Louzán porque me chamoume onte por un tema que non ten nada que ver nin con la línica política. Entón, pois, quedoume a mente. Estaba dando voltas ao que me dixo. Imos ser sede do Mundial. Non, la lín non. La lín non. Quere Vigo, pero é o exemplo de que... É dicir, eu quero ser, pero ti eres un desgraciado. De Rafa Louzán a José Bonaparte, vamos a... Esta moción eu considero que é bastante importante porque esta é unha cuestión na que supoño que tamén a membros do goberno, pero a quen lles fala e os seus compañeiros de grupo político, unha chea de veciños e veciñas, supoño que do Partido Socialista evidentemente tamén, e do BNG, unha chea de veciños e veciñas se nos achegaron basicamente para protestar polo que está pasando de xeito reiterado con espectáculos de ocio que todos apoiamos, nos poden gustar máis ou menos, pero todos apoiamos. Faltaría máis por dinamizar a vida social económica de Lalín, pero que está habendo un auténtico desmadre en canto ao cumprimento dos horarios. E quero dicir dúas cousas. Primeiro, o goberno ten a súa parte de culpa, sen dúbida, porque ten que estar atento cando se dá os permisos nas xuntas de goberno con determinados horarios que pode establecer incluso a propia lei autonómica, ainda que o Concello as poda adaptar, pero tamén como me sinto non tanto como Paco Vilariño, pero como me sinto tamén de saída de algunhas cousas en este Concello, non me doen en prendas en decir tamén pola absoluta irresponsabilidade de determinadas asociacións que, cando se lles permite a utilización pois de recintos públicos un momento dado, chegan a incumprir. Espera. Xa pasou o meu tempo, non? Non, é que de aguardar votación. Vale. Estaba pendiente. Digo de xeito absolutamente fora de lugar e de xeito absolutamente inadmisible. E aquí o fácil para o grupo que lles fala sería traer unha proposta de regulamento e vostedes votar a favor ou votar en contra en un momento dado. Nós consideramos que é unha cuestión que afecta a todo o mundo transversalmente e que podemos intentar chegar a un acordo e que o lóxico en política é que quen goberna que trae unha proposta a este pleno ou unha xunta de voceiros para que todos esteamos de acordo e todos teñamos claro os límites que poden haber para a celebración deste tipo de espectáculos, ben sexan organizados polo Concello, ben sexan organizados por asociacións privadas, sempre, lóxicamente, fora de eventos como a Feira do Cocido ou as festas patronais, nas que todos podemos ser máis laxos na súa celebración nos seus horarios, pero que non é normal e que no campo da feira, na carpa, pois que haya espectáculos hasta 6 da mañán ou que se deixe a unha asociación cabalista, en este caso, o recinto pegado á Lalín Arena e que ás 8:30 da mañán pois sigan poñendo música camiñando a cabalo como aquel anuncio de Terry tamén pola Outero Pedrallo ás 4 da mañá. Non, son cousas que a mí me parecen absolutamente intolerables e supoño que serían merecedoras da sanción pertinente por parte deste Concello, porque insisto que me parece un abuso do que é de todos. Este tipo de cousas
están incluso afectando a saúde de persoas que viven ali na contorna do campo da feira, un pouco máis lonxe. Moitas, por desgracia, non teñen a posibilidade de ter unha segunda residencia, e constame que hai familias. Onte estaba en un evento agrogandeiro con algunha delas que me din que marchan casi todos os fines de semana de Lalín porque non aturan os espectáculos que hai hasta altas horas no campo da feira. E despois, con respecto á carpa, que vou decir, creo que foi unha boa iniciativa, sigue sendo unha boa iniciativa, e creo que temos que regular tamén canto tempo pode estar esta carpa, porque acaba afectando, lóxicamente, ao aparcamento, pero sobre todo aos comercios, a Plaza de Abastos, algunha perruquería que hai ali tamén na zona acaba afectando, e eu creo que está ben ter a carpa durante todo o tempo do cocido, está ben ter a carpa durante o entroido, pero ata aí eu creo que despois xa é un exceso. Por lo tanto, o que pedimos é que o Goberno de Lalín trae aquí un regulamento que se cumpla a lei autonómica con todas as salvedades que pode, dentro das competencias que pode ter este Concello, que se regule que non poda haber coas ventanas, coas festas pechadas, máis de 45 decibelios, porque así o marca a lei, nos espectáculos que hai, sobre todo no campo da Feira Vello, e tamén combinar os días que están pola noite as forzas de seguridade locais, a policía local, a que se cometen algún tipo de exceso, calquera tipo de asociación, que non se corten. Chame como se chame o responsable da organización ou o participante no evento. Se apelide López, se apelide González ou se apelide Cuiña, dá exactamente igual. Eu creo que deben proceder a multar ou a levantar acta para que se poida multar aquelas persoas que non cumplan co estipulado e que cometan unha vez máis, insisto, excesos. Moitas gracias. Gracias. Turno para o PSOE. Alba, ten a palabra. Bueno, eu creo que esta moción é, dende logo, moi acaída a día de hoxe. Evidentemente, nos vamos a apoiala, porque que, ademais, é que entendemos que hai un problema real, non? Eu creo que o principal é entender que o campo da feira non está nun polígono, está no centro da vila, está rodeado de xente que vive de arredor, e isto é importante entendelo. No campo da feira concéntranse as dores, concéntrase o cocido, entroido, eventos varios que organiza o Concello, outros eventos nos que colabora o Concello, motococido, eventos que organiza algunha asociación, etc. etc. Eu creo que o das dores é entendible, o do cocido tamén, ao final son os días de festa que todos os veciños respetamos e que sabemos que podemos dormir menos, pero son festas, é o cocido. O problema é que isto non acaba aí. O problema é que isto non acaba aí porque despois chega xaneiro, chega febreiro, chega cocido, chega motococido, chegan eventos varios, e eu creo que non é de recibo que os veciños estén sufrindo isto que acontece nesta zona. Non é de recibo tampouco que os locais privados de Lalín, os negocios, teñan un horario de peche, que algúns incluso teñan sancións por incumplir esa hora de peche, e que despois, nos actos que organiza o Concello, que colabora o Concello, ou algunhas asociacións a que se lle dá permiso, pois que se alonguen ata horas intempestivas, por decirlo de algún xeito, un fin de semana detrás do outro. E, ademais, como dicía antes, en pleno centro de Lalín. Evidentemente, nós, como compromiso, recibimos queixas de moitos veciños, reunímonos incluso con eles, e o problema é que a xente non descansa, que a xente non pode estudiar, que a xente non pode traballar ou teletraballar. Temos na zona cativos, temos na zona cativas, temos na zona maiores, e o malestar é palpable. Entón, eu creo que isto que lle temos que poñer unha solución xa, porque, ademais, os que están xerando os problemas neste caso non son os negocios privados, non son os locales privados, senón que é, en parte, Concello, e en parte actos nos que colabora o Concello ou asociacións que teñen permiso para facer festas, pero dende logo que se exceden, non? Eu creo que o que temos que facer é dar exemplo, poñer uns límites, e non fai o que eu diga e non o que eu faga. Creo que isto se debe corrixir canto antes, está ben dinamizar, nós queremos festa, queremos troula, pero tamén queremos a tranquilidade dos veciños e veciñas que viven nesa zona, non?
Isto ten que ser unha cuestión de equilibrio, de sentido común, de empatía tamén coas persoas que viven aí, e hai que ter uns horarios e unha planificación. E non pode ser que sexamos os de sempre os que non teñamos respiro. E neste caso inclúome, porque ademais vivo xusto nesa zona e sufro de primeira man. E sei perfectamente o que é estar un fin de semana detrás do outro ata as 6, 7 da mañán, todos os días, escoitando como as fiestras están a punto de caer para o chan. Entón, o noso apoio absoluto a esta moción, eu creo que se pide algo simple, e é que o Concello pense na xente que vive ali, porque, ademais, estes veciños e veciñas que vivimos na zona, o día seguinte temos que levantarnos para ir a traballar, os nenos teñen que ir ao colexio sin dormir, os estudiantes teñen que intentar estudiar sin dormir, e semana tras semana isto volvese literalmente un sufrimento. Gracias. Turno para o Grupo de Goberno. Ten a palabra Avelino. Moi bons días a todos e a todas. Pois hai que recoñecer que é certo que este ano puntualmente realizáronse eventos que se alongaron no que entendemos todos do que sería máis alado, con horarios máis alado que sería o razonable, e evidentemente por parte do Goberno estamos de acordo de que isto foi así. Tamén é certo que hai que poñer todo encima da mesa, e como decían vostedes da oposición, as orquestas, as verbenas, os eventos que se celebran, tamén é algo que a xente valora e que tamén hai que coidar. Pero ben é certo que temos que facer un equilibrio e non estar nin un extremo nin outro. Como diría o noso alcalde, temos que ir entre o eixo e a roda, e a xente ten, evidentemente, dereito a descansar e non pode ter fin de semanas continuados con horarios excesivos. Por iso, desde o Grupo de Goberno, nos comprometemos un pouco a atallar esta situación e veremos de que forma legal, non sei, como decía o señor Cuíña, que trouxéramos unha proposta a pleno, non sei se é a pleno, se simplemente con algunha decisión que adopte o Goberno que non sexa nin necesaria de traer a pleno, pero sí que intentaremos regular este tipo de eventos, sobre todo o que falábamos, eventos de terceiros, que son basicamente os que máis están afectando cando se celebran, e que se regula un horario razonable en torno, pode ser ás 3, 4 da mañán, non sei, tomaremos unha decisión desde o Goberno, pero sí que entendemos que ás 6, 7 da mañán non son horarios para ter a música a todo volumen e seguir de festa. E, ademais, conxugando que desde o Concello falta tamén outra pata fundamental, que son os locais que se dedican ao ocio noturno, que tamén lle queremos facilitar que eles tamén teñan vida e que poidan traballar esa hora e media ou 2 horas que lle correspondan. Entón, desde o Goberno, entendendo esta situación, entendendo a preocupación que poida ter a veciñanza ou incluso o malestar por algúns excesos de eventos que organizaron terceiras persoas, vamos a tomar medidas e vamos a facer unha proposta neste sentido e vamos a votar a favor do que nos propón Compromiso, e, como digo, vamos a tomar unha decisión nun horario razonable e conxugando esas tres patas, que son que se poidan facer todo tipo de iniciativas privadas que a xente tamén lles gusta e participa, que os veciños da zona, os veciños do centro principalmente, poidan descansar, e ao mesmo tempo tendo en ollo de que os locais de ocio noturno tamén poidan ter vida e que eses locais tamén a xente se traslade unha vez que finalicen os eventos privados. E con respecto, e xa remato, á proposta que decía o señor Cuíña da Carpa, tamén daría para outro debate, e que tamén desde o Goberno tamén estamos valorando distintas opcións de fechas e como xestionar esa carpa, que sin duda tamén nos dá un gran prestixio, nos permite facer unha gran feira do mel que se convirte nunha referencia, unha gran feira do cocido, e que nos días de choiva, que ademais este ano tivemos un inverno moi duro, nos permite realizar ali tamén eventos para os cativos e outro tipo de eventos. Entón, tamén temos que conxugar eso, que é parte do Goberno, e para o que estamos como Goberno, que é xestionar e tomar unha decisión que seña un pouco boa para todos e conjugando todos este tipo de cuestións. Moitas gracias e nada máis, e votaremos a favor e faremos unha proposta para regular este tipo de horarios, sobre todo nos eventos que realizan persoas alleas ao Concello. Moitas grazas. Gracias, Avelino. Turno para Rafa Cuíña. Sí, en 30 segundos agradecer as intervencións dos diferentes voceiros, a la do PSDG co que concordamos ao 100%, agradecer tamén, debo decir, o xesto de humildade por parte do
do voceiro do Goberno representando ao propio Goberno, lóxicamente, recoñecendo que houve erros en este sentido, insisto que erros provocados pois por persoas que non estiveron á altura da súa responsabilidade, e non me refiro aos membros do Goberno neste caso, pero que se debe coutar. Eu tamén estou de acordo, señor voceiro, en que a carpa do cocido que dá moito prestixio, a pesar de que no seu momento foi unha idea que non se lle ocurría nin a quen a súa manteiga, e que veu para quedarse. Polo tanto, debo decir que en este caso, e batindo un récord tamén de aceptación, estamos de acordo no 100% do que vostede expuxo, e agardemos que sexa posible este regulamento o antes posible, insistindo en que, lóxicamente, ten que haber máis flexibilidade en períodos como as festas patronais ou o propio cocido. Moitas gracias. Grazas. Sabedes perfectamente os aquí presentes que a gota que colmou o vaso foron dous eventos que non tuveu nada que ver con eles o Concello, o Goberno. Un no campo da feira e outro pois na carpa. Pero quero dicir que non ten que ver no sentido de que non organizamos nós, non foi unha organización municipal. Sin dúbida, hai que buscar unha regulación. Levámoslo falando non de agora, senón que xa o levamos falando un tempo. De feito, xa tuvemos debate interno no Goberno sobre esa cuestión que vamos obviamente, a abordar, e dicir que hai que conxenear esas tres facetas que decía, esas tres circunstancias que decía Avelino, e hai que buscar unha solución porque a xente necesita ter ocio, e necesita ter sitios onde facelo, e necesita tamén descansar. Buscar o equilibrio non sempre é fácil, por aquilo que cada un anda ao seu menos eu cando ao meu. Valoramos incluso quitar a carpa do cocido de aí, poñela noutra ubicación, pero obviamente saldría prexudicada a hostelería. Valoramos incluso de poñela noutro sitio, pois buscar outras fórmulas para eses eventos que ás veces se fan na carpa que poden ser ruidosos, pero tamén ten as súas contras. E intentaremos buscar a solución que mellor parezca. Eu comprométome a que cando teñamos unha proposta levala a unha xunta de voceiros para analizar os seus pros e contras, e desde logo que algunha solución eu quero lle dar dun xeito inmediata. Nós queremos lle dar dun xeito razonablemente inmediato para que poida afectar xa incluso as festas do Brao de Lalín. De tal xeito que a mí gusta un sistema, e non é por poñer un exemplo, gusta un sistema de Melide donde as orquestas acaban cedo e logo a xente vai aos pubs. Aquí temos un problema, é que quedamos case sin paz. É un problema. Non hai moitos sitios onde tomar copas. A min recórdamo ás veces a xente pola rúa. Por lo tanto, eu animo a hostelería de que faga un esforzo porque nós estamos dispostos a que dentro do orden establecido que haxa locales como pubs que poidan funcionar se a solución é cerrando antes os eventos que facemos nós. Nós estaríamos dispostos. Como digo, a min o sistema de Melide gústame, de acabar, empezan cedo as orquestas, rematan razonablemente cedo, e pois a xente ainda queda hasta máis tarde, obviamente, pero xa nos pubs que hai na localidade. E aquí o problema que hai é que foron moito a menos, e non hai apenas. Por lo tanto, eu animo a xente, de feito, hai algunhas circunstancias que teñen que ver co Goberno e que máis falaron hai 15 días, e ogallá vayan por riba eses proxectos e se poida volver reactivar dentro dun orden algúns temas de ocio noturno, dentro de que sempre é complicado e dentro de que quen ten que arriscar o seu capital son aqueles que montan eses negocios. Así que con esa idea imos traballar, e a carpa, que foi un bon invento, que nai o discute, señor Cuña, a min gustaríame que a carpa pasara a mellor vida, buscándolle unha solución alternativa que poidera haber, porque
o que máis me fastidia da carpa é ter que pagar todos os anos máis de 30.000 euros por tela ali. E iso é un costo excesivo que ao mellor había que buscar unha solución e nós queremosla buscar se puderamos, sin duda, é o que faría, se tuviéramos recursos económicos, o que faría, e non o descartamos, é o campo da feira facer un aparcamento subterráneo de unha única planta solo e deixar a parte de arriba para non meter ningún coche, solo para que paseara a xente, fora parque infantil, fora unha plaza, e esa praza poñerlle unha cubrición que valería para as feiras e valería para a feira do cocida para todos os eventos que houbera, pero xa non se interrompería o aparcamento, tería o mesmo aparcamento baixo a planta, que polo que me dixo Pablo Areán está en torno aos 3 millóns de euros, podría estar en torno aos 3 millóns de euros, e logo despois a planta de arriba, que quedara unha planta perfectamente diáfana solo para ocio, para meter ali a feira do día 3 e do día 18, e tamén para que cando haxe eventos non haxa que poñer unha carpa, porque 30.000 euros ao ano en 10 anos son 300.000 euros. E, por lo tanto, pois unha cousa que se puidera descontar, por así dicilo, en 10 anos, sería benvido. Así que faremos o posible por seguir mantendo unha certa armonía e cando teñamos unha proposición que prácticamente xa temos, faremos vola saber en unha xuntanza de portavoces e creo que xa poderíamos, digamos, poñela en marcha para as festas patronales das dores deste ano ou algúns outros eventos culturais que fagamos, porque desde logo non é de recibo que estén hasta as 6 da mañán ali dando as 6 e incluso máis tarde dando ali a lata e sobre todo encima co volumen que lles gusta poñerlle, porque eu non sei a que ven tanto volumen, porque se escoita música e máis podes falar ca xente se ten menos volumen. Cando ten ese volumen infernal que lle poñen algúns DJs e máis incluso algunhas orquestas, é que non dar falado nin co do lado. E iso é o que realmente non vale. Podeme unha cousa, sin micro, dúas cousas. Lembrar de que vostede di que a carpa que pase a mellor vida... Non, me refiro a carpa... Non, entendido, sí, ben entendido. O concepto non, pero a carpa. Que chegou a decir que incluso terá ali unha carpa permanente todo o ano. Foi unha cousa que vostede dixo unha ocasión en este pleno. Sí, pero carpa permanente sin carpa, Carpa permanente sin carpa, é un concepto novo que teño que estudiar. Pero seguro que é interesante, debe ser metafísico, porque... É metafísico. Carpa, non? Claro, carpa sin carpa. Non é metafísico. Carpa sin carpa quer decir facer unha instalación que funcione como carpa permanente sin ser carpa. Porque aquí carpa fai falta todo o ano. Porque aquí ou chove ou raia o sol. E cando raia o sol molesta, e cando chove tamén molesta. Entón, o que se trata é que o concepto de carpa eu quería aplicarlo a todo o ano, incluso estuvemos barallando, o que pasa que para iso vai haber un concurso de ideas a Gran Plaza de facer unha estrutura permanente, aínda que ali hai uns desniveles exagerados, pero había que ver esa posibilidade, porque tamén iso vale nos de parque infantil cuberto, que nos fai moita falta e que temos no noso programa. Por lo tanto, funcionaría como parque infantil unha parte, podría funcionar para xogos outra, e tamén cando hai a feira ou caiando o evento, porque a mí o que me doi é que cando das conta, a 30.000 euros cada ano son 300.000 euros en 10 anos. Eso quería decir que, como saben, o noso goberno dende o minuto 1 conseguiu un patrocinador específico para a carpa que financiaba grande parte de unha empresa cervecera, grande parte desa carpa, quero decir, tamén é unha posibilidade de buscar un patrocinador, non? Nada máis, gracias. Vale, nós tamén temos ese patrocinador, ben sabe, pero non vai exclusivo para a carpa, senón que vai para todo o conxunto do cocido. Vamos a votalo. Carmen Paz non está, pero Carmen vota a favor. Volvede a votar. A ver, Espera. Espera, que hai que votar, espera. Agora deixa votar.
É que faltaba paz. Aí falta Noelia, falta Begoña. Carmen non vota. Votos a favor 18, abstencións unha porque non está presente, que é Carmen, en contra ningún, queda aprobado. Imos co punto 8, moción do Grupo Socialista para o deseño dun plan integral de mantemento de xardíns, zonas verdes e mellora dos parques infantís. Ten a palabra Alba Forno. Bueno, pois hoxe traemos aquí esta moción que, como sempre facemos, pois nace un pouco da escoita á veciñanza e do que vemos no día a día tamén no noso pobo, e pois é unha cuestión moi sinxela, pero creo que ao mesmo tempo pois moi importante, non, que é coidar os parques infantiles e as zonas verdes do noso concello. Bueno, nestas zonas onde xogan os nenos, onde pasean as familias, onde os veciños fan deporte, pois, por exemplo, no Pontiñas, onde se conviven, onde se desconecta, onde se disfruta, en definitiva, pois, onde intentamos ter un pouco de calidade de vida. Nós sempre vimos a intentar construir, tender a man, buscando o mellor para a Lalín. Non vamos a entrar, nin nunca entramos no xogo de que todo está mal, porque non é certo tampouco, nin nese xogo de ataque a outros gobernos, non? Eu entendo que manter impoluto todas as zonas verdes, todos os parques, pois é moi complexo, pero unha cousiña, non? Eu creo que hai zonas verdes e hai parques que poden e que deben estar moito mellor do que están na actualidade. E, pois, exemplo que me pode vir á cabeza, pois pasamos fai uns días polo parque que hai na rúa Manuel Rivero e, bueno, pois ten o perímetro destrozado, maleza na area, ervas, ferros oxidados, e eu aquí sí que espero que lle boten un ollo antes posible, máis que nada para evitar males maiores, porque ao final aí, pois, están os nenos e nenas do noso concello, non? E o certo é que este non é unha excepción, esta é a norma, isto é o que acontece en case todos os parques. Xa non vou a falar do rural, porque os parques do rural están moito peor, están totalmente abandonados boa parte deles, con maleza, con elementos de xogo de ferro, outros rotos, algúns sen repoñer, e isto acontece pois, porque quedan directamente fora do que é o mantemento dos parques e das zonas verdes. Dos xardíns, bueno, estes días vimos os xardíns da principal e da Joaquín Loriga unha vez tras outra nos medios, nas redes, etc. Eu espero que as plantas que puxeron agora pois, que duren un pouco máis do que duraron as anteriores. Aproveito tamén para dicir que os condutores debemos, e inclúome tamén, ter un pouquiño máis de cuidado ao aparcar, porque ao final o que debemos é intentar manter e cuidar o que é de todos. E isto non acontece só na rúa principal, na Joaquín Loriga, acontece pois, en moitas outras rúas. Pois, na rúa Xadmins, viamos estes días tamén como arrincaron os árbores, están arrincados, levantados. Bueno, e isto por que acontece? Pois acontece porque non hai planificación e non hai unha estrategia real. O que está acontecendo e o que está pasando é que estamos facendo parches continuamente a meses vista de que acontezan os problemas e mentres facemos e non facemos eses parches, pois vaise deteriorando por outro lado e así vamos sucesivamente pois nesa roda, non? Isto é ir por detrás dos problemas e eu creo que debemos adiantarnos e debemos facer unha planificación canto menos eficiente. Esta moción, bueno, o que pretende é ordenar, facer un plan para ordenar, con fases, con recursos e pois, con unha planificación correcta dos parques e dos xardíns para mantelos en condicións, non? Hai un punto que imos retirar desta moción, que é o punto número 3, e preguntaránse por que o retiramos. Bueno, pois a moción esta rexistrouse, se non lembro mal, o martes pasado, e entre o martes pasado e hoxe que é pleno, pois levaron a Xunta de Goberno esa licitación e agora xa está publicada, non? Noraboa, porque xa se publicou, a min pareceme un acerto que é positivo, ademais, que se avance neste eido, só lle levou 5 anos sacar adiante este contrato, polo que xa preguntamos en varias ocasións,
E eses 5 anos, pois, bueno, estivemos pagando facturas a dedo e impedindo, ademais, pois, que outras empresas, por exemplo, de Lalín, pois, optaran a facer este servicio. Creo que non é un xeito de xestionar o público, pero, bueno, consideramos positivo que se avance neste contrato. Vendo un pouco por riba, eu creo que hai moitas cousas que se poden mellorar, porque o fondo en sí, pois, non cambiou moito. Eu creo que habería que integrar tamén os parques do rural. Non se aborda tampouco a retirada de especies invasoras nesta nova licitación e tampouco hai melloras estruturais. Pérdese, en definitiva, unha boa oportunidade para definir un modelo e para mellorar. Que pretendemos coa moción? Bueno, pois o que falaba antes, ter un modelo ordenado, planificar mellor, ter os parques en condicións, as zonas verdes máis coidadas, e, en definitiva, pois, dar unha imaxe de Lalín e ter unha imaxe para Lalín, para os larinenses e para os que nos visiten, pois, digna do que é o noso concello. Isto tamén é gobernar, porque eu creo que o día a día pois, tamén é moi importante no noso concello. Turno para o compromiso. Ten a palabra Miguel Medela. Bueno, bons días a todos e a todas. Bueno, pois, vendo esta moción, pois eu recordo que no ano 17, xa que levan 5 anos sin sacar a licitación o contrato de zonas verdes, pois eu acordo no ano 17, cando sacáramos a licitación, despois fixeron un recurso unha empresa e tuverámola paralizada. Recordo ben que o PP subíase polas paredes porque tiñamos eso todo paralizado e fora un recurso dunhos meses que, claro, paralízanos o proceso todo, non? E vexo curioso que agora o PP tuvera 5 anos sin sacar a licitación o contrato. Pero, de todas formas, claro que os xardíns e parques están un pouco abandonados e os do rural, máis que nada, están, digamos, entre comillas, cos xogos que teñen ali, están fora de lei. Habría que facerlle un cambio prácticamente a todos os que hai. Pero nós vémonos estes días, estamos recibindo diario fotos do estado do Pontiñas, no estado que se encontran varias pontes, no estado que se encontran varios bancos, no estado que se encontran algunhas das alcantarillas que pasan por ali, que están abertas, cos lodos todos por afora, sin limpiar. Preocúpanos un pouco o tema dos pontes, non? Porque aínda agora, fai pouco, vimos o que pasou en Cantabria cun dos pontes estes. Estes pontes de madeira, hai que telos un pouco máis controlados, non? E, ademais, as carriadas que tuvemos, eso. Ya hai moitos veciños, eu teño aquí varias fotos, hai moitos veciños que nos están mandando fotos continuamente, desto, non? Vense pontes cas vallas prácticamente desfeitas, vense pontes cas tablas soltas, con perigo para a xente que vai a andar por ali, que pode rebalar e pasar algo ou tropezar. Tómanse bancos sin as tablillas, tanto dos asientos como dos respaldos. Xa lle digo, tópanse as alcantarillas, as tapas fora do lugar, é unha porquería todo o que está ali. Tamén nos mandaron de algunhas vallas, non? De algunhas vallas que hai polo río. Eso vemos que é importante que o Pontiñas, ademais, pola cantidad de veciños e veciñas que pasan por el, que tomen medidas canto antes, non? E nada máis. Gracias, Miguel. Turno para o concelleiro de Urbanismo, Pablo Aleán. Bos días, decía a todos. Estarán de acordo en que somos un concello privilexiado, temos un elevadísimo número de parques infantís, zonas verdes e xardíns repartidos por todo o concello, e isto é porque, no seu momento, durante moito tempo estivemos gobernados por xente que se preocupou precisamente por facer estas zonas verdes, estes parques e de mantelos. E non creo que teñan neste sentido, señores do PSOE, tampouco decirnos nada, reclamarnos nada neste sentido. Estamos falando de máis de medio millón de metros cuadrados según o pexón deste tipo de espazos. É unha cantidade enorme.
É curioso tamén o recoñecemento que temos tamén da xente que ven de fora do Concello. Cando veñen visitantes quedan encantados cas nosas zonas verdes, cos nosos parques, cos nosos xardíns, pero parece que nós aquí, desde dentro, non lle damos o mismo valor a estas cousas porque son o que temos día a día. E tan mal tampouco nos estará indo cando, por exemplo, levamos recoñecementos de premios como o certamen Vilas en Flor ano tras ano e nos teñen en bastante consideración. É dicir, temos moitos espacios e non tan de mala calidade como parece que nos queren deixar ver. En canto ao mantemento, efectivamente, o mantemento ten un custo altísimo, non alto, altísimo. Temos que facer fronte a deterioros por inclemencias meteorolóxicas, polo desgaste do uso, pero sobre todo por cuestións de vandalismo e incivismo. Somos nós mesmos, non xente especial de determinadas edades, todos os rangos de idades, todos os tipos de condicións, os que estamos a romper o que é de todos, despois por encima aínda nos queixamos. Con respecto aos parques infantís, comunícolles que 2 ou 3 veces cada semana, 2 ou 3 días cada semana, persoal do Concello revisa estes parques, límpaos, tenos que limpiar, a pesar de que volve a haber vandalismo, teñen que volver a limpalos unha e outra vez, é o que hai, é así de difícil a situación, e fanlle pequenos arranxos para mantelos en boas condicións, nas mellores condicións de uso. Recentemente creouse un gran parque, o Parque do Cocido, que está tendo moito éxito, estamos ampliando infraestructuras todavía, e nos últimos meses arranxáronse íntegramente os parques do Regueiriño e o da Carballeira do Rodo, é dicir, estánse acometendo labores importantes de rexeneración, renovación e arranxo destes parques. Hai que seguir arranxando? Sí, por suposto, porque as cousas síguense derramando e hai que acometelas. Farémolo pouco a pouco, según as nosas posibilidades. O que está claro é que unha vez que rematemos de arranxar o último, teremos que volver a empezar polo primeiro, porque isto é un círculo que non ten fin. No rural non se olviden de que estamos traballando moito, moi intensamente, coñéceno perfectamente, para axudar asociacións de veciños para conseguir as subvencións que está concedendo a Diputación e a Xunta. Estamos facendo un esforzo moi grande en informalos, axudalos e leválos da man para conseguir estas axudas. No 2024-2025, case 300.000 euros. Decía que no 24 e no 25 case 300.000 euros que se repartiron no rural para cousas que os propios veciños do rural realmente necesitan e demandan. É dicir, eles poden destinar estes cartos a comprar columpios, xogos, o que precisen, se o queren, pero tamén poden destinalo, se o queren, a cociñas, a mesas, a ordenadores, ao que realmente precisen. Isto comunícase a eles e son eles os que toman a decisión de por onde queren un pouco destinar estes cartos. Con respecto á licitación do mantemento das zonas verdes, xa vostedes mesmos o dixeron, saben perfectamente que está xa tramitado, está xa en licitación, estamos falando de 1,3 millóns de euros de custe nos 4 anos que duraría este contrato, 2 máis 2, podendo consultar xa cando queiran tamén na plataforma de contratación, é dicir, estamos falando de cousas que realmente xa estamos facendo ou xa están feitas, nós imos a votar en contra porque realmente non lle vemos moita lógica a esta moción. Moitas grazas. De acordo. Turno para Alba. Ten a palabra. Bueno, falaba Pablo Areán de que hai 500.000 de metros cadrados de zonas verdes e de parques. Estou de acordo, pareceme moi ben, e por iso creo que o que fai falta aquí é planificación, que basicamente é o que pedimos con esta moción, non é nada raro. Non dixemos nada de que Lalín tiñan os parques de mala calidade, non, ao todo ao contrario. Estamos moi orgullosos das nosas zonas verdes, das que se fixeron, das que se fan e das que se farán seguramente. O que dixemos é que poden e que deberían estar moito mellor do que están, sobre todo en algúns casos. Falaba de que toda a semana se vai a limpar. Asegúrolle que o parque da Rúa Manuel Rivero non, porque está
roto dende fai semanas, o perímetro, porque están os elementos rotos, porque hai maleza na area, non de unha semana, nin de 2, nin de 3, nin de 4, nin de 5, de bastante máis. Entón, non diga aquí cousas que non son. Diga que, nun momento puntual, teñen moitas zonas e que é moi complexo chegar a elas. Se é un gasto grande e é unha dificultade grande a xestión, que mellor que planificar, que mellor que facer unha xestión, pois, cando menos, eficiente. Temos moitos parques, sí, pero temos moitos parques que, efectivamente, están sen mantemento, sen reposición de elementos, etc. Falou de 2 que renovaron, pero que en Lalín temos moitos máis. Non temos ningún parque en Lalín que teña unha sombra. A todos lle gusta, a todos os nenos lle gusta o parque do Regueiriño, está moi ben, pero é que é imposible estar ali no verán. E é imposible estar ali, é imposible estar no do Pontiñas arriba, é imposible estar no da Praza da Igrexa, é imposible estar en case todos porque non hai ningún que teña sombra. Eu creo que 5 anos que tardaron en sacar adiante o contrato de mantemento non pode ser para sacar peito. Non pode ser que saquen peito cando os parques do rural e das aldeas nin siquiera teñen, e os que teñen están abandonados, e as asociacións que solicitaron e os veciños que solicitaron parques para as súas aldeas onde non hai, non se lle puxeron, e non pode ser que vostede veña aquí agora a descargar todo nas asociacións. Se queren parques, pois que soliciten unha subvención e que os poñan. Home, para gustar ao Concello, porque senón apaga e vámonos. Entón, solicitamos subvencións desde as asociacións de veciños a outras administracións e arreglamos o problema. Eu creo que non é un xeito. E non pode ser tampouco que estén intransitables os parques do rural, neste caso, porque están totalmente intransitables, e, ademais, con elementos de xogo que, como mínimo, eu creo que incumplen todas as normativas que pode haber a día de hoxe. En definitiva, eu lamento que voten en contra desta moción, porque, ademais, viña nun tono construtivo, eu creo que expuxen nun tono construtivo, e eu creo que, por todo o que expuxo vostede e por toda a dificultade que teñen para facer esta xestión, é moi necesaria e máis necesaria que nunca. Pois moitas gracias. Señora Forno, o Concello de Lalín non pense que nos tocou nunha tómbola conseguir a cantidade de zonas verdes que temos. Por lo tanto, obviamente, o que ten 1000 metros cuadrados é moi fácil de manter. Nós somos o Concello per cápita de Galicia con máis metros cuadrados de zona verde por habitante. Somos o Concello per cápita de Galicia con máis metros cuadrados de zona verde por habitante. Eso pódese demostrar, e como sempre digo, que é medible non é opinable. Así que mire usted outro Concello similar a noso que teña mellor cuidados os xardíns e que teña os metros que temos. Hai concellos de 20.000 habitantes que teñen menos da mitad de zona verde que temos nós. Menos da mitad, non unha pouca menos, menos da mitad. Entón, obviamente, non é o mismo coidar 100.000 metros que a coidar 200.000 metros. Non é o mismo coidar 300.000 metros que a coidar 500.000 metros. Mire, manter solo o Pontiñas desde arriba ao fondo, hai máis metros cuadrados aí que a moitos concellos en toda a súa totalidade. Algún concello que ten pois unha cousiña pequena é fácil de manter. Pero ahora, por exemplo, que chega a primavera, empeza a medrar a erva como se non houbera un mañá, o río Pontiñas, por moito que se lle den cortes, non pode estar empatenado, porque é imposible, non temos con que. Non hai recursos para eso. Por lo tanto, eu creo que temos as zonas verdes proporcionales máis elevadas de Galicia e manterémolas o mellor posible. Dice vostede que debeu ser pola súa moción que sacamos a contratación dos xardíns. Home, está ben que se crea vostede moi importante e moi influyente, pero que saiba que ese pliego, levamos traballando nel varios anos. Se non se sacou antes, pois foi ás veces por falta de recursos económicos e outras veces porque a ver se metíamos máis ou metíamos menos. Entón, ao final, vamos sacar un contrato importante, inda así non é ni moito menos suficiente, porque inda así teremos que facer con medios propios outros tantos, outros moitos. Vamos quitar tamén outro pliego, pero xa de segas, exclusivamente de segas, non de mantemento
diario, sino de segas. É dicir, vamos a intentar sacar un pliego de segar isto tantas veces desta maneira, tanto no mes de abril, tanto no mes de maio, no xunio, etc. Sacar un plan de segas que tamén é forma de panter os xardís, pero sobre todo válenos para a zona do Pontiñas, para segar o mellor posible, pero obviamente o río do Pontiñas, que a cantidad de metros cuadrados non vai estar empatanado, como o mellor ten que estar aquí a Plaza de Galicia, ou arredor do Concello, ou a Praza da Vila. E como iso non é posible, pois por iso lle votamos a moción en contra, porque entendemos que estamos facendo un esforzo grande desde o Goberno, e máis que seguiremos facendo, e sobre todo que entendemos que agora que a nova xestión da empresa que gana o concurso pois vai mellorar sin dúbida a situación dos xardíns, e tamén vai mellorar sin dúbida a xestión, digamos, administrativa a hora de ter todo en regla e non ter que estar levantando reparos. Así que, por a miña parte, pois nada máis, vamos a votar en contra, como dixo o concelleiro delegado de Urbanismo, e nada máis, votamos. Iria, faltarme ti, agora. Votos emitidos 18, que unha abstención técnica de Mari Carmen Canda. Votamos a favor, son 7 votos, 4 de compromiso, 3 do PSOE, en contra, pois, o Goberno, non 11. Por lo tanto, queda rexeitada. Imos con rogos e preguntas. Algún rogo, alguna pregunta? Ten a palabra Mariluz Iglesias. A principios de marzo apareceu un cartel na biblioteca de que se impedía o acceso a menores de 13 anos sin adultos. Gustaríanos saber quen deu a orde de colocar ese cartel, en base a que normativa ou que regulación se estableceu esta prohibición de acceso a menores de 13 anos sin acompañante nun espacio como a biblioteca, se considera que o goberno local... E logo que deixes? Eu? Non, pero deille a cousa rara. Volvo a empezar? A primeira pregunta ou a segunda? En base a que normativa ou regulación se estableceu a prohibición de acceso a menores de 13 anos sen acompañante nun espacio público como a biblioteca? Se considera o goberno local que esa medida está acorde coa normativa de acceso a servicios públicos e co dereito á educación e á cultura? Quen elaborou materialmente o cartel e quen decidiu o seu contido? Se foi unha decisión da Concellería competente ou do personal da biblioteca? Quen deu a orden da retirada do cartel e en que data se produciu? A que se debeu a súa retirada? Se foi a unha revisión interna, a queixas da veciñanza ou a outros motivos? E se ten previsto o Concello establecer algún tipo de protocolo claro para o uso da biblioteca que evite este tipo de situacións no futuro? Moitas gracias. Máis preguntas? Mario, ten a palabra. Teño dúas preguntas. A primeira vai dirixida á concelleira de Facenda. Ben, ustedes no ano 2023 trouxeron a este pleno unha moción para pedirlle ao goberno de Pedro Sánchez que abonase as axudas do IDAE e do DUSI que estaban pendentes e atribuían a falta destes pagamentos a elevada débeda e a inestabilidade económica do Concello de Lalín. Non obstante, o Ministerio de Facenda fixo público os datos de débeda viva das entidades locais a finais do 31 de decembre de 2024, nos que se revela que o Concello de Lalín tiña unha débeda de casi 10 millóns. Isto quere decir que cada lalinense debemos 500 euros. Lideramos así a débeda dos concellos galegos da nosa categoría, vaya récord. Non obstante, nese momento o goberno xa pagara as axudas que debía. Podemos estar caladiños? Grazas, perdona, alcalde. Non pasa nada, non pasa nada. Como explican vostedes que, a pesar de ter o Concello ingresadas estas axudas, a débeda seguira disparada? Mentiron na moción só para eludir a súa responsabilidade na súa nefasta xestión económica? E como pretende o goberno local afrontar o elevadísimo incremento da débeda municipal? Van seguir subindo os impostos?
E, por último, cantos créditos mantén vixentes o Concello de Lalín en que cantidade? Como pensa o Goberno contabilizar este nivel de débeda cos investimentos anunciados para os vindeiros anos como do programa EDIL? Teño unha segunda pregunta, por favor, que vai dirixida ao concelleiro de Obras. Por que o Concello de Lalín non presentou a valoración para a solicitude das axudas extraordinarias habilitadas polo Goberno para reparar danos causados polos temporais, a diferenza de outros concellos da contorna? Que importe podería ter correspondido Lalín en caso de presentar proxectos para estas axudas? Considera o Goberno que o Concello perdeu unha oportunidade de captar fondos externos para mellorar as pistas e infraestructuras municipais tan danadas este inverno? Nada máis, moitas grazas. Gracias, Mario. Alguén máis quere preguntar? Rafa, tes a palabra. É que Mario me levantou unha das miñas preguntas, o cal está moi ben. Eu quería saber se co nivel de débeda que ten o Concello de Lalín, o compromiso de gasto que ten o Concello de Lalín para os próximos anos, e algunha cousa máis que me calo, se teñen pensado subir os impostos municipais. Eu lembro que no debate das eleccións dixen que os iban a subir porque era imposible manter este teito de gasto. E a mí gustaríame saber que trasladasen á opinión pública se hai algún tipo de intención de subir os impostos municipais. E máis engadido a que hai un mes, no anterior pleno, recoñeceron que facían falta 9 millóns de euros para deixar as pistas ben, incluída a Rolda Leste, que insisto que é un dato que me ten bastante preocupado. Despois decir, trasladarlle a miña solidaridade á concelleira a que respeto e aprecio, a concelleira de Aldeas de Nadal, porque hai posto un balado amarelo ali na rúa principal, cortando a principal a Joaquín Loriga, e sei que son, a memoria me trae que son cousas que ela leva especialmente mal, e entón, pois, quero solidarizarme por todo este tempo con ese balado ali, que sen dúbida lle está afectando o seu día a día na xestión municipal. Despois, no terceiro punto, decirle á concelleira de Deportes e tamén seguramente o asesor que está seguindo o pleno en estes momentos desde algún ordenador do Concello, que hai unha posibilidade dun sector juvenil aquí de balonmán, sector nacional de balonmán, e que agardo, e non dubido, igual que facemos as empresas privadas, que o Concello de Lalín vai axudar en todo o posible para que os pais non se teñan que desplazar a outras localidades e podamos ter un prestixioso torneo aquí en Lalín. Insisto, como sempre fixeron vostedes. Quero lle reconocer eso. E nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias. Algúnha pregunta máis por parte da oposición? Pois levantamos a sesión. Moitas gracias.